La impresión de Bávaro. Viñemos do hotel Estanza Maré. É moi cedo, son as 8:30 da mañán. Ola, temos que ir hasta a pasarela. Ven, ven, ven. Corre un vento cálido, menos mal, porque fixo moita calor. Para bañarnos temos que ir cara alá, porque estas son... A ver, os argazos que están retirando, famosos. Viñemos por ese callejón, a xente simpatiquísima, non fai máis que vendernos excursións. Encontrámonos con un tal Carlos. Ah, mira, alá está a pasarela. Sara, alá está a pasarela, mira, de que sale. Podemos ir andando todo hasta alá, Este é o amanecer, casi, pouco despois do amanecer de Playa Bávaro. Oh, que gusto!